una de las mayores dificultades que teníamos las personas LGBT que nos criamos en los 90 o en décadas previas. Un dos mayores problemas era o illamento, porque claro, ti non coñecías a ninguén LGBT, nin na tua familia, nin no teu, na tua escola, moitas veces, nin sequera nos medios de comunicación, e de repente, cando aparecen as redes sociais, tens a posibilidad de atoparte con outras persoas que comparten experiencias contigo, comparten vivencias, comparten violencias e comparten cousas positivas sobre a súa sexualidade. Entón, nese sentido, tiveron un impacto moi positivo para combater a soidade, pero por outra parte, claro, tamén son espazos de reproducción de violencia moi gordos. Eu creo que no momento en que en redes sociales aparecen discursos ou partidos que lexitiman a violencia, hai xente que se apodera disto para ser públicamente racista e para ser públicamente homófoba. E para mí non hai incidencia grande esa, cousas que a xente sempre pensou, agora se din en voz alta.